Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Hoxe cambiamos un pouco de escenario, cambiamos de plató, porque acompáñanme dous convidados. Imos falar da Festa da Ameixa de Carril, e teño aquí á miña dereita José Luis Villanueva, que é o presidente da agrupación de parquistas de Carril. José Luis, benvido, moi boas. Boas. E tamén nos acompaña Ana Rivas, que neste caso é a secretaria da agrupación de parquistas. Ana, benvida, moi boas. Boas. Eles dous están aquí porque é a organización desta Festa da Ameixa de Carril, que vai pola súa 25 edición, así que este ano celebración especial, non? É o 19 ou 20 de agosto. Pasa esta fin de semana e na seguinte xa temos aí esa Festa da Ameixa. Pois dicía eu que 25 edicións especial este ano. Sí, este ano a festa comezou no ano 92, este ano celebramos, como ben dís, o 25 aniversario, será o 19 ou 20 de agosto. Temos unha programación especial de xeito. Ben, o presidente que ten que dicir a estas 25 edicións? Que hai un longo recorrido hasta aquí e que ben se merece pois algo especial, evidentemente, por ser o 25 aniversario precisamente. Pero xa está consolidada totalmente esta Festa da Ameixa, non? Tantos anos, sí, supoño que comezou como algo máis pequeno e agora xa é unha festa moi marcada no calendario. Como todo na vida, ou como casi todo empeza de pequeno e vai medrando. De feito, hoxe por hoxe xa está declarada de interés turístico galego, xa ten unha importancia reglada e, por tanto, se merece seguir avanzando. Por todo para nós isto é unha ferramenta de traballo, é unha promoción do que realmente producimos ali en Carril. Bueno, de sobra coñecida a Ameixa de Carril, pero digo eu que para ser unha festa tan consolidada houve algunhas complicacións, non, este ano para chegar a que a festa fora a realidade, pero que non se preocupe ninguén que a festa celébrase. Por suposto. Non hai, se non está aderezada, parece como se lle faltara algo, sabes? E entonces é a salsa da vida mesma. En este caso, pois, sí que estuvo rodeada dunha polémica que quedou zanjada, quedou lista, e vamos, non ten máis importancia que a que se lle queira dar. Vaise facer de acordo ca programación da organización e ás veces pois reconducir erros é o máis sensato e é o máis pertinente. Ben, pois, como dicimos, non se preocupe ninguén, que hai Festa da Ameixa, como sempre, e repasamos un pouquiño esa programación que comeza o sábado 19, o sábado xa pola mañá xa hai algunhas actividades, comentamos un pouquiño. Hai pasarrúas, hai cabezudos, logo tamén hai ese concurso da Ameixa cociñada, contanos un pouquiño. Sí, a festa comeza ás 12, ca lectura do pregón, que este ano corre a cargo de Manuel Javois, o periodista Manuel Javois. A continuación é o acto de nomeamento de donas e cabaleiros da Orde da Ameixa e demais premiados. E logo, bueno, isto vai sempre acompañado de pasarrúas. A primeira hora da mañán tamén temos a actuación da charanga mecánica, que é unha charanga que a nivel incluso nacional ganou algún premio como mellor charanga. E logo temos, xa pola tarde, a regata a terceira bandeira de traíñas, bandeira parquistas de Carril, que é unha regata de Liga Galega, puntuable para a Liga Galega, e a noite este ano tamén, como é o 25 aniversario, metemos a actuación de un grupo que se chama de Singles. Eso sería o 19, esqueceme que non me quero esquecer, do concurso da Ameixa cociñada, que é un concurso que este ano, como novidade do 25 aniversario, vamos a facer dúas categorías, unha destinada a nivel doméstico e outras a nivel profesional, con importantes premios. Para o que é o doméstico, pois, desde 1.000 euros o primeiro premio, 500 o segundo e 250 o terceiro. E logo a nivel profesional xa temos pois os premios que se lle dan para cada establecemento, pois unha placa conmemorativa para os 3 primeiros gañadores e incluso o premio pero valorado en especie, neste caso en kilos de ameixa. Isto que é un pouco para quen sexa máis creativo ou como vai o concurso? A ver, no concurso puntúase tanto, primeiro, lóxicamente, as ameixas as facilita a organización, vale? Porque queremos que o concurso se leve a cabo coa ameixa auténtica de Carril, vale? Entonces, unha maneira de garantizar que o produto que se está utilizando é o noso produto, porque moitas veces falase da ameixa de Carril cando non é a ameixa de Carril, vale? Que todo o mundo utiliza a picaresca para
De feito, se veñen a festa o domingo a degustación, aí está garantizada que va a ser a meixa de Carril, a que van a probar. Vale? A mellor ameixa do mundo. Entonces, facilitamos o que é a materia prima neste caso, puntúase desde a presentación, o sabor, por suposto, pois a creatividade tamén valórase, pero o importante é manter o sabor da ameixa. Bueno, pois unha posta en valor tamén desa ameixa que non sei, que José Luis tamén é o patrón maior, non sei que ten esa ameixa de Carril. Que podemos dicir? Como decía Ana, que non nos enganen, que... É difícil distinguila a simple vista, pero o que proba as ameixas de Carril, e sobre todo na festa de Carril, eso non se lle olvida. Se distinguen pola súa textura, polo seu sabor, por unha calidade, polo seu rendimento en carne, por esas tres fundamentales características se distinguen en calquera época do ano con respecto a outras, os seus conxeres incluso da veciños da ría. E iso é o que as distingue. E logo despois teñen, por suposto, múltiples aplicacións na gastronomía que non vamos entrar en elo porque no concurso de platos ali se podrá comprobar que hai de todo. Todo o que se pode facer, non? Sí. E moito máis do que se presenta ali, porque é un plato que se abre á imaginación, todo o que se queira. Ben, despois continúa aínda a programación, imos seguir desgranando un pouquiño que máis podemos ver na festa da ameixa, porque tamén hai tamén vai estar a París de Noia, por certo, poñendo música, e non nos podemos olvidar da degustación, aparte do concurso da ameixa cociñada, logo esta degustación para todos, para que vayamos ali e probemos efectivamente esa ameixa. A degustación é o domingo. E a lectura do pregón tamén, que antes equivoqueime e dixen o sábado, non? Sí, é o domingo. O domingo é a lectura o sábado do pregón. Temos aquí a programación, o sábado quedámonos... É que hai tanto programa que xa non sei quen que día. O sábado quedámonos pola mañá cos cabezudos, os pasarrúas, pola tarde con esa... regata e o concurso. A regata e o concurso. E coa actuación do grupo de singles. Sí. Iso aclarado. Agora imos ao domingo, si que é o pregón o domingo, non? O pregón é o domingo, que antes creo que dixen o sábado, é o acto de nomamentos e os premios, que tamén dixen antes erróneamente, tedes que disculpar. Logo temos o que é durante todo o día, dende as 12 da mañán ata a entrada da noite, se esgotan esas existencias, pois no momento que se esgoten, claro. De todas maneiras, somos previsores e sempre temos unha partida de reserva, vale? Para que a xente non quede sin as ameixas. Pois vaise degustar a ameixa durante todo o día. Non a carta. Non hai que vir, a ver, porque hai xente que di festa gastronómica, moitísima cola. Non necesariamente, dende o sábado xa se van a poñer á venta os tickets pola tarde, que para ir adiantando. Entón, vai haber unha hora punta que é ao mediodía, pero eso non quere dicir que todo o mundo vai a ir ao mediodía, porque como é prorrogable hasta a noite, pois que podes escoller unha, se queres podes ir a cealas, non tes por que ir xusto ao mediodía. Porque como funciona un pouquiño? Hai que ir sacar un ticket e logo onde está colocado toda... Sí, primeiro hai que pasar por taquilla. Na taquilla ti sacas os tickets, pois tanto desde souvenirs que vendemos, como pode ser a camiseta que este ano, con motivo do 25 aniversario, fixemos este tipo de camiseta, pois aí sacas os tickets para as ameixas, ou a bebida, o viño, pois a camiseta. Hai xente que compra, porque a ameixa ven nun plato decorativo da edición da festa, e hai xente que incluso compra os platos de recordo. Pois aí sacas os tickets, e logo dirígeste a cada stand, pois donde nun recolles a bebida, noutro recolles pois a camiseta, ou o souvenir que temos gorros tamén da festa. Bueno, pois imos ensinar esa camiseta que temos aquí precisamente na mesa, dende o 92 ao 2017, que era o que dicíamos antes, que son 25 edicións. Así que hai unha camiseta conmemorativa. Non sei cantas ameixas, cantos kilos se poden servir nesta festa. En principio, hai como 3.500 para despachar, mas hai unha reserva de outros 600 por si fixera falta. Penso que cociñar todas esas ameixas vai dar moito traballo, de certo, vais facer con moito cariño, por suposto, e dan unha cantidade importante de racións. Eu espero que cheguen, pero se non chegan, hai máis.
Búscanse onde sexa, non? Non, hai máis, hai Hai máis. máis. Hai máis. Hoxe por hoxe cabaleiros e damas premiados, máis galardoados da Festa da Ameixa, parte deles son do mundo da ameixa e teñen ameixas de carril e se podría recurrir a eles en unha última estancia. Non hai problema. Porque non sei un pouco cales son as expectativas de cantos visitantes, tendo en conta anteriores edicións, máis ou menos canta xente pode acudir a esta festa? O ano pasado, bueno, vamos a ver, que este ano as expectativas que temos non temos experiencia, porque é o 25 aniversario e, lóxicamente, nunca houve unha actuación como a que vai haber na praia, que tamén dentro das orquestas que da nosa terra, pois das máis sobresaentes, non? E das máis prestixiosas. Entón, pois non temos unha previsión. Sabemos que entre 10 e 12.000 persoas arrastran o público desa actuación. Da París de Noia. Da París de Noia. A máis nun entorno único, como pode ser ali de playa, de parques de cultivo, onde se producen as ameixas, a illa de Cortegada como telón de fondo, o sea, o entorno pode ser mellorable, non deixa lugar a dúbidas. E a iso habría que sumarlle, por suposto, pois a xente que ven sin máis por as ameixas, os que son asiduos, e estaríamos falando de 6 ou 8.000 persoas. Bueno, pois moita xente. Que, efectivamente, trátase dunha festa, imos a comer e a bailar un pouquiño, non? Como vai ser, xa nos contaba José Luis, como vai ser esa actuación da París de Noia, ese escenario? O escenario, como ben decía José Luis, vai estar situado na Praia Compostela. Non sei que máis che podo decir. É unha orquesta que, como el ben di, trae moita xente. Nos pero un bo sitio, non? Para que actúe a orquestra e para que... Eu creo que sí, porque a situación é unha situación privilexiada. As vistas... que non coñece a Cortegada ou... É orientada hacia Carril, hacia os parques de cultivo, hacia a illa de Cortegada. É unha zona turística importante que se pretende dar a coñecer tamén, que o turista que ven que vexa, pois que, e o que non poida acudir pola razón que sexa, que vexa o que se perde, e que para outros anos ten que volver. E se acudirá a bailar o que aquel que dice bailarín, e lle gusta o baile, e se non a escoitar, claro, pero ca barriga chea de ameixas, depois de comer, porque a actuación empeza ás 12, é dicir, hasta aí... Despois de todo o día de festa... Se vai por a mañán a comer ameixas, come ameixas de abondo, o sea, pode... Merenda ameixas e cea ameixas, se todo o día coas ameixas. Non sei se nos queda algo da programación, falábamos desa degustación, dese nomeamento das donas e cabaleiros da Orde da Ameixa de Carril. Que tipo de persoas se soen nomear como donas e cabaleiros? Como donas e cabaleiros, sempre persoas pois que de alguna maneira ao longo do ano pois estiveron a carón do que, pois neste caso, tanto a agrupación de parquistas como a cofradía, pois o ven de algún xeito promocionando ou botando unha man dentro das súas posibilidades e responsabilidades para defender o noso produto. Son un pouco os embaixadores. Son os embaixadores da Ameixa do Carril e son aqueles que van a defendela con ahínco, con ali donde vayan, donde van a ir expandindo o que é as excelencias da Ameixa do Carril. Non cabe a dúbida que temos unha selección de damas e cabaleiros do melloriño do noso país, sí. E este ano, bueno, non podemos dar en este momento aínda porque está pendente da presentación oficial as donas e cabaleiros e demais galardoados, pero vamos que en este fin de semana, todo máis tardar o luns. Ou senón que vayamos a descubrilo ali en un momento, non? Sí. De paso que... Sería o ideal, pero bueno, digamos que hai que dicilo antes porque realmente a ocasión así o merece.
Bueno, ese pregón a cargo de Manuel Javois, que é xornalista, escritor, para quen non o coñeza, pero bueno, de sobra coñecido. Pois non sei se queredes apuntar algo máis, animar a todo o mundo, recordamos que o 19 e o 20 de agosto, esta fin de semana longa con estes festivos, non? Na seguinte, así que non se cansen moito, non? Nestes festivos que hai despois que... Ou se se cansan, que se recuperen cada mes. Hai moitos festivos, e todos os festivos son para disfrutalos. E que toda esta polémica que rodeou a que se facía, non se facía, que se porque coincidían moito, porque había acumulación de festas. Claro, de eventos en Vila García, que acudan a Vila García, que en Vila García hai moitos eventos, e o da Ameixa é un dos pilares fundamentales das festas de San Roque, das festas patronais de Vila García. E se celebra no día que lle corresponde, 19 e 20 de agosto, e vai merecer a pena visitar Vila García, aínda que só sexa polas ameixas de Carril. Bueno, ademais que os galegos e os turistas damos para todo. O mesmo estamos nunha festa que estamos noutra, ou seja que non hai que pelexarse, non? Non, de ninguna maneira, de pelexarse nada. Ao contrario, disfrutar todos de todo. É do que se trata. Bueno, pois desexarvos que saia todo moi ben. Supoño que nestes días estades así un pouco nerviosos, a ver se está todo listo e todo preparado, non? Un pouco estresados, pero merece a pena porque vai haber seguramente un moi bo resultado. Dende aquí invitamos a todo o mundo que visite Carril, está dentro das festas de San Roque, queremos que nos acompañen o 19 e o 20, eso, invitarnos a todos a que estén con nos. Pois aí queda esa invitación. Ana e José Luis, moitísimas grazas por acompañarnos, por sacar un oco de entre todo o que estades a facer estes días para vir ata aquí, ata Santiago. E iso, a todos convidalos a que desfruten desa meixa de Carril. Graciñas por acompañarnos un día máis no Preguntoiro.